Eu quero comenzar hoxe as miñas palabras trasladando unha mensaxe de condolencia á familia do piloto falecido este fin de semana, desexando unha moi pronta recuperación ao copiloto, que entendemos que vai ser así. Quero tamén trasladar o meu agradecemento a toda a xente que participa no dispositivo. Vimos dunha semana de moito traballo, pero fíxose, como sempre, un extraordinario traballo. Nestes momentos, únicamente, temos o incendio de Lobios activo. Está xa en vías de ser controlado. Fíxose aí tamén moito traballo de perimetración e de enfriamento. Estamos nestes momentos pois enfriando todo o que é o perímetro do incendio. E quero trasladar tamén, como terceiro mensaxe, dunha certa esperanza, que o traballo que está a facer, que é moi soterrado, moi dificultoso de investigación e de pedir a colaboración cidadán, pois vai dando os seus frutos.